Ola, eu son Sabela e somos os nenos de sexto B do CEI Torre Illa, da Radio Carcamán. Sabela, Elisa, Adrián, Martina, Carmen e María. Facemos esta edición especial para anunciarvos que o Cine Club Entre Cortiñas organiza a primeira semana de cine na Arousa, dende este xoves 18 hasta o domingo 21. Será no Auditorio e a entrada é de balde. E agora deixo-vos con María. Ola, eu son María e vou-vos falar da primeira película que esta semana proxecta o Cineclub Entre Cortiñas, unha historia verdadeira, feita por David Lynch, rodouse no ano 1999. Antes, ás 8 haberá unha sesión de música de Lynch na terraza interior do Bar Museo. Despois, proxectase a película ás 9. Ola, eu son Carme e querevos contar unha cousa moi interesante. O venres 19 proxectarase Sirat, feita por Oliver Laxe ese ano. A primeira sesión será ás 8 e a outra ás 10:30. Deixo-vos con Martina. Ola, son Martina. Quero vos falar de que poderemos ver Antes de nós, unha película feita por Ángeles Huerta o sábado 20 ás 9. Ola, eu son Adrián e quería contarvos que o domingo 21 vaise proxectar a película O meu veciño Totoro. A primeira sesión será ás 17 horas, dobrada ao español, e a segunda ás 19 horas ca versión orixinal con subtítulos españois. Bueno, pois isto foi todo. En outubro empezaremos coa emisión semanal, como o ano pasado. Esperemos que os guste esta semana de cine. ¡Chao! Chao!